Ben, imos dar comezo a esta sesión extraordinaria e urxente do Pleno da Corporación, mércores 9 de febreiro de 2022. O primeiro punto de orde do día é a ratificación da urxencia da sesión. Imos proceder á votación. Votos a favor? Queda ratificada. O segundo punto de orde do día é a toma de posesión de Xosé Vázquez González como concelleiro do BNG desta corporación. Vou pasar a ler para que tome xuramento promesa de cargo establecida polo Real Decreto 707 de 1979. Creo que protocolariamente se ten que achegar aquí. Sí. Fagolle a seguinte cuestión. Xura ou promete pola súa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade ao Rei, a Galiza e a Rianxo e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Prometo. Pois entendo que con esta promesa do concelleiro xa entra a formar parte, desexámoslle, estou seguro que en nome de todos, pois unha feliz andaina como concelleiro nesta corporación. Así que xa é membro de pleno dereito. Ben, e pasamos ao seguinte punto de orde do día, que é o Plan de Obras e Servizos, Plan Único da Deputación, correspondente ano 2022. A proposta que se somete a votación deste Plan Único, dentro deste primeiro bloque, despois teremos ocasión de abordar o que ten que ver co social, agora estritamente sería o post-2022. Hai unha proposta que foise elaborando a través de diferentes propostas técnicas, achegas da veciñanza, a través de algún rogo establecido tamén nas sesións plenarias e necesidades que tamén se propoñen por parte do equipo de goberno, que esperamos pois que sexan apoiadas pola maioría do Concello, do Pleno da Corporación. Hai unha novidade con respecto ao ano anterior, que eu creo que é bom suliñar, que é que se o ano pasado, cando aprobábamos o POS, había unha cantidade importante de gasto de facturas anteriores que tiñamos por obriga incorporar, este ano esa exixencia eliminouse. Cando se obtivo o dato por parte de intervención, permitiu que esteamos falando dun POS onde prácticamente todo se achega a financiar algún proxecto ou ben o gasto corrente, pero salientar esa ausencia de facturas que o ano pasado e anteriores lastraban o propio plan de obras e que deste ano pois conseguiuse eliminar para que poida ser destinado exclusivamente á obra. Entre os criterios que se barallaron para incluir obras, a parte dese que falaba antes das necesidades veciñais e expresas veciñais, hai unha aposta evidentemente por seguir incluindo proxectos que teñen que ver coa ampliación e a mellora do saneamento e o abastecemento. É unha obriga, ou polo menos así o temos nós e o expresamos en moitas ocasións, da necesidade de dar os máximos pasos posibles. O plan de obra supón unha ocasión importante para avanzar na execución de obras que teñen que ver co saneamento. Non se trouxeron, non forman parte deste POS, por exemplo, actuacións que teñen que ver co firme, con reparación de camiños, porque entendemos que poden ser asumidas pola Brigada de Obras reforzada
e que poidan abranguer máis camiños e máis pistas e que se poidan amañar cos fondos procedentes, fondos propios ou procedente de alguna outra axuda, e se incluirían aí varias actuacións. Por lo tanto, non se traen pistas nin proposta de arranxo de firmes, ainda que entendemos que é unha necesidade, pero, como decía, creo que a través dos fondos propios e do traballo da propia brigada se poden acometer máis quilómetros de actuación e optimizar o traballo que se realiza. Normalmente os plans de obras, cando se trata de contratación pública, aproximadamente o 40% do importe vaise en impostos. Por lo tanto, é unha cantidade importante que entendemos que convertido en material de asfaltado e sendo ademais, como somos, bastante autónomos, dispoñendo do equipo tanto humano como dos recursos técnicos, pois que sale máis a conta invertir en compra do material que incorporar obras directamente aquí. Decía antes que, xa digo, o que é a proposta do POS non inclúe facturas este ano. Hai unha pequena cantidade que aparece no apartado A, financiamento de gasto corrente, que destinaría unha achega do ano 2022 para financiamento de gasto corrente de 36.974,47, unha cantidade pequena, pero que se inclúe tamén para a reducción do gasto corrente. E dentro desta achega provincial 2022, unha das obras importantes é o cambio de coberta do pabillón polideportivo municipal de Rianxo. Como ben saben, é a instalación probablemente deportiva máis importante, máis empregada tanto pola dinámica de base como tamén pola actividade deportiva xeral, con moitísimos usuarios. Unha instalación, ademais, que permite, ademais, pola súa calidade, desenvolver competicións de certo nivel e que precisa dunha intervención urxente. Dentro dun plan completo xa destinamos 30 e pico mil euros no seu momento cun convenio coa Secretaría Xeral do Deporte e seguimos de acordo co plan de obras pedindo e incluindo dentro deste plan de actuacións unha cantidade para o cambio de cuberta. Ten tamén unha funcionalidade importante, por canto ese cambio de cubertas vai permitir usar esa cuberta para mellorar a capacidade de xestión fotovoltaica do Concello e abordar tamén así outros proxectos. Daí que se traia este proxecto dentro desta achega provincial que vai a 171.432,87. Dentro da achega provincial do 2021 de investimentos financieramente sostible inclúense 3 proxectos: a instalación eléctrica do Centro Sociocultural Liceo Marítimo de Rianxo por 38.749, unha renovación da instalación actual que permita, entre outras cousas, que haxa suficiente capacidade técnica e homologación eléctrica para incorporar unha línea de traballo que está para dotar de ascensor cun convenio coa Deputación o propio Liceo Marítimo desde a zona do Paseo. Para iso é necesario que fagamos unha renovación da instalación, unha postodía que ten ese importe, 38.749. Un segundo proxecto que se inclúe nesta achega provincial 2021, surxido tamén de algunha petición e de algunha pregunta que aconteceu nos plenos do Concello e que nos parece importante, é o condicionamento do mobiliario das vivendas dos mestres, o bloque B. Saben que este ano se incorporou o bloque A por importe de 22.983,71. Con isto dotaríamos de mobiliario 4 vivendas novas que, engadidas as 4 que se vai sacar a licitación en próximas datas, permitiría que, se todo funciona ou vai como debería, no que é a contratación ao longo deste ano, poder habilitar esas vivendas, esas 8 vivendas para vivenda de alugueiro social. Esperemos que con isto non haxa xa ningún contratempo e poidamos sacar as 8 para que sexan ocupadas xa pola veciñanza ao longo deste ano.
Outra demanda que surxiu, plantexada máis varias veces por varios colectivos e incluso tamén por algún dos partidos da corporación, é a iluminación do paseo marítimo, unha fase que sería de Setefogas á zona de Rinlo, para completar con outra axuda que tamén se pedirá nos vindeiros días, neste caso a Xunta de Galicia, completar o 100% do cambio que vai da iluminación do paseo marítimo. Búscase, sobre todo, mellorar o que é o tránsito da xente, tenos expresado moitas veces o mal funcionamento de parte da instalación, e se une tamén a unha iluminación moi pouco sostible, cun sistema bastante estrano de ir a cara arriba primeiro e rebotar despois para o chan. Se vai optar, evidentemente, por un cambio de iluminación a LED e un cambio tamén que a faga o máis sostible posible e, sobre todo, que sirva para o que queremos, que a xente poida pasear polo paseo marítimo. O importe desta primeira fase vai a 31.626,31 para un total de 93.359,96, que sería a suma total de investimentos desta achega provincial. Aquí hai unha pequena aportación do Concello de 4.118,46. E, por último, entre o plan complementario que normalmente se aproba e que inclúe investimentos financieramente sostibles, hai o que comentaba no comenzo da miña explicación, unha aposta por seguir aumentando o saneamento e o abastecemento en Rianxo, no que se inclúen dúas obras que creemos tamén importantes, como é abastecemento e saneamento de vilas, unha das fases de vilas no Concello de Rianxo, por 168.420,21 euros. En vilas existía unha pequena rede de saneamento existente xa, que non podía usarse porque non tiña saída. Neste caso, optouse por, evidentemente, recoller ese tramo xa realizado, incorporar boa parte das vivendas do núcleo de vilas e, en troques de conectarse á rede xeral, que sería bastante inviable, incluso coa instalación de bombeos, vaise a cometer cun sistema que xa está posto a día no Concello en Foxacos e máis, por exemplo, en Cerqueiras, que é a instalación dun pozo de saneamento in situ, o mesmo sistema que dos lugares que acabo de comentar, e que permitiría un saneamento autónomo, sen consumo enerxético e con baixo mantemento, que é un pouco o sinal de identidade destes depósitos de saneamento que se realizan. No caso de vilas, deste tramo de vilas, tamén iría contemplada a creación dese depósito para ese saneamento autónomo, sin necesidade de conectarse á rede xeral municipal. O segundo proxecto dentro deste plan complementario sería a ampliación de varios tramos da rede de abastecemento de auga na parroquia de Taragoña, lugares que serían en concreto Chorente, Fachán e A Coviña. Son zonas, por así decirlo, grises, que foron quedando sen poderse incorporar á rede e que con estas actuacións que se promoven tamén pasarían a conectarse á rede xeral existente da traída desta parroquia. Xa digo, serían Chorente, A Coviña e Fachán, que se incorporarían varias vivendas, varios tramos a este tramo. Estes son as propostas que se traen. Soliño a ausencia de facturas que lastrou en anos anteriores o montante. Agardemos que cheguen novos achegas da Deputación que permitan non só realizar o plan complementario, senón algunha actuación incluso a maiores das que van. Non se recurre a unha cantidade que estaba aí establecida de crédito por indicacións da propia intervención
non ser necesario estar prácticamente pagados boa parte dos intereses dos créditos que ten o Concello e non poder sustituir créditos e pola necesidade tamén de ir eliminando débeda con entidades financeiras ou coa propia Deputación que se tiña ao longo destes anos. Este ano decidiuse non acudir a ese préstamo e, polo tanto, non caer en máis débeda coa propia Deputación que, aínda que non dá sempre facilidade ao longo dos anos, entendíamos que non era necesario unha cantidade tampouco moi grande e que non se vai acudir a ela. E esta é a proposta inicial do Concello que sometemos a consideración agora pois tamén dos grupos municipais. Cedolle a palabra a voceira de Cidadáns. O meu voto vai a ser a favor, pero quería facerlle unha pregunta. Sabe vostede, señor alcalde, a que se debe a reducción tan considerable da cuantía que se percibe este ano respecto ao do ano pasado pola Diputación? Contestolle despois agora que siga a rolda de contestacións ou achegas o voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. Ben, antes de seguir, gustaríame tamén en nome de Rianxo en Común darlle a benvida ao xa novo conselleiro do Bloque Nacionalista Galego, José Vázquez, e que, bueno, moita sorte tamén nesta andaina. Bueno, xa atenxíndonos un pouco a cuestión que hoxe nos reúne. Como todos saben, e como tamén repetimos na Xunta de Portavoces que antecedeu a este pleno, o prazo para presentar proxectos a executar cos fondos provinciais do post-2022 comezou o pasado 13 de decembro e remata o día 11 de febreiro, pasado mañá. O Grupo Municipal de Rianxo en Común, ao que aquí represento, fíxolle chegar aos grupos do Goberno unha proposta o día 10 de xaneiro, mais o noso grupo non coñeceu as propostas dos grupos do Goberno, as únicas que finalmente se remitirán á Deputación ata o luns pasado, é dicir, 48 horas antes desta sesión plenaria que hoxe estamos celebrando. Isto non é algo novo para nós, sendo francos, ata tampouco nos sorprende. Non aconteceu cada ano dos anteriores, dende que formamos parte desta corporación, cando houbo que tratar esta cuestión que hoxe nos ocupa, ou outras, como recentemente os orzamentos. Dicíallelo o luns en Xunta de Portavoces e hoxe quero yo repetir. Ben seguro que se vostedes estuveran sentados onde nós estamos e se fóramos nosos que tuveramos o bastón de mando, seguro que nos estarían afeando isto mesmo que hoxe nós lles recriminamos. E non lles valería entón que dixéramos que cousas que incorporamos ás propostas teñen que ver con rojos que se formularon nos plenos. Está ben, mas iso non é suficiente. De feito, nunha entrevista alá por abril do ano 2011, dicía daquela o señor Muiños, que era candidato á alcaldía, ante a pregunta de se vía lonxe a maioría absoluta. Sí, e se ademais predicas que é negativa e que carrexou a falta de transparencia e de diálogo que houve nos últimos anos, logo non pode converterse no teu obxectivo. Considero que é natural o diálogo entre as distintas forzas. Este e non outro ten sido o motivo de que no pasado votáramos en contra en sesións plenarias como a de hoxe, mas non o faremos desta vez. Non o facemos porque damos por bo o compromiso verbalizado na Xunta de Portavoces para materializar a proposta que nos fixemos chegar en relación á construción dunha cuberta sobre a pista polideportiva de Leiro e porque, e tamén, e non nos costa dicilo, asumimos a necesidade das propostas que se plantexan, así como de algunhas das solucións adoptadas en relación á sostibilidade das mesmas. Por tanto, o noso voto tamén vai ser afirmativo. Nada máis, moitas gracias. Do Partido Socialista. Boa tarde a todos e a todas. Nós tamén vamos a votar a favor da proposta porque nos parece que son obras necesarias. Seguro que hai outras moitas que tamén non son, pero por algunhas hai que empezar. Poníamos, por exemplo, o da fase de vilas, que era necesario para que este operativa aquí xa estaba realizada. Nada, valoramos que os fondos que chegan da Deputación, ainda que minorados desta volta, entendemos que ao mellor ainda poden aumentar cando pechen o ano e haxa as complementarias a disposición dos concellos. Valoramos positivamente que a estas alturas sepamos que teñamos unha partida que podamos destinar a proxectos que nos parecen
importantes e necesarios de levar a cabo. Nada máis eu respecto do diálogo, sempre estou pro diálogo, estamos intentando recoller de todos, pero hai que ter en conta que o traballo diario é verdad que dende a oposición se din unhas cousas e depois cando se gobernan outras hai que saber realmente o que hai aquí. O importante, creo que se logrou confeccionar unha oferta e unhas obras que son necesarias e estamos dispostos a recoller todas as que durante o ano e as que xa están pensando que son necesarias para formar parte en vindeiras proxectos e oxalá no vindeiro ano a partida sea máis importante, nada máis. Voceiro do Partido Popular. O meu compañeiro de Rianxo en Común, benvida ao novo concelleiro, sorte e a traballar. Respecto, nós non vamos a poñer ningún tipo de problemas para dar a nosa aprobación a este punto, simplemente deixarnos de tanta retórica e máis traballo. Do BNG? Bueno, o BNG, como membro do grupo de goberno, dos grupos ou do goberno, efectivamente vai a apoiar a proposta, unha proposta que asumimos desde o propio goberno, pero que é unha proposta que nos sentimos que é de toda a corporación, non? Porque as obras que aquí se propoñen dunha maneira ou doutra foron demandadas por todos nós. E é certo que no que a prioridade pois podían entrar outras, pero non é tampouco menos certo que estas son urxentes, son importantes e son unhas obras que eu doume conta que aquí no pleno estuveron algunha vez porque ou se falou da súa necesidade ou porque se falou que era necesario. Con eso eu non quero obviar o que é o problema das formalidades. Efectivamente, temos que intentar cumplir as formalidades, pero, bueno, tamén hai circunstancias que levan a que o cumplimento sexa, bueno, pois difícil, a veces sexa difícil, non? E ainda así, fixose esforzo por comunicar as obras que iban, repito, unhas obras que son demandadas pola xente e por toda a corporación, non? Entón, apoiámolas sentindo que non unha demanda, unha proposta do grupo de goberno, senón que é unha demanda un pouco de toda a corporación, non? Porque todos as demandamos de alguna maneira, non? Entón, nada, que nós imos a apoialo. Nada máis e moitas gracias. Ben, por contestar tamén a pregunta que sinalou a voceira de Cidadáns do tema do recorte das cantidades, que mellor lle podía contestar seguramente a Diputación. Evidentemente, eu defendo este plan único por unha virtualidade, e é a seguinte, que é un plan que cando se recorta para todos os concellos, con independencia da cor que teñen. É dicir, se hai rebaixa, rebáixanos a todos. Se hai aumento, aumentanos a todos. Ese é unha virtualidade que, polo menos, estamos todos na mesma situación e na mesma cousa. O plan ten, ás veces, estes vaivéns, hai anos con máis orzamento e outros con menos, tamén dependendo un pouco da situación da propia Deputación. Eu agardo que, como dicía antes, chegue varias cantidades ao longo do ano adicionais que permitan contrarrestar este montante inicial para aproximarse ou achegarse o máximo posible ao que é o do pos de anos anteriores. Normalmente vai haber varias achegas no ano que espero que vayan chegando para acometer propostas. Por último, tamén un pouco comentar o seguinte. Ás veces, para o propio equipo de goberno, xuntar e facer encaixe de bolillos coas obras que hai é complicado. Complicado por varias razóns. Complicado porque ata moi tarde nós non sabemos tamén realmente a cantidade plena que nos ia corresponder. Falei antes de que este ano non vai ningunha factura. Nós tamén eso soubémolo bastante máis avanzado o
o momento de chegar á aprobación. O plan, que xa o dixen tamén un día, aínda que dá unha cantidade global, ten compartimentos e non podes meter unha obra en varios compartimentos, senón que se tes tanto da chega provincial 2022, aí só podes meter un plan dentro desa chega 22. Non podes desglosar un proxecto en varias partes do plan, co que dificulta, obriga a facer proxectos completos para as partes completas. Iso complica. Xunto tamén, estes proxectos todos teñen que ser informados con anterioridade, teñen que terse solicitado os permisos con anterioridade, o sea que hai un traballo tamén técnico que de alguma maneira temos que respetar. E tamén quería clarexar un pouco o compromiso, digo porque anunciou Rianxo en Común o voto positivo que saudamos moi especialmente, porque había tempo que non se producía e que pois esperemos tamén que podamos respostar a ese apoio. O compromiso en Xunta de Portavoces era de dispoñer dun proxecto materializado e a partir de aí discutir sobre el cando sexa o momento. Quero reiteralo, non é que apoiáramos a súa inclusión, sino de que eu comprometime a dispoñer dese proxecto que vostedes solicitaron, ter o proxecto técnico e incluso discutir determinados aspectos que podían complicar a nivel patrimonio ou a nivel de estrutura na zona. Eu quería clarexalo que aí é onde está o compromiso de Xunta de Portavoces. Digo para non levarse que non é que mentira, senón que quero clarexalo nese sentido e que, bueno, que un pouco creo que quedei neso. Sí, tampouco na nosa intervención non se trataba de aludir a outra circunstancia. Asumimos que se comprometa a materializar ese proxecto, que a idea de, se é posible, materializalo tamén de forma, bueno, construindo, non nos referíamos á inclusión neste post. Ainda así, o sentido do voto non ten que ver con esta aclaración. De acordo, moi ben, pois nada, dito isto, e ademais alegrándome de que vaya con esta maioría ou unanimidade casi, ou sin casi, pois pasamos á votación. Votos a favor da proposta do plan por unanimidade. Ben, e hai unha segunda parte que é o que ten que ver co gasto social extraordinario para o exercicio 2022. Tamén hai unha pequena cantidade que o ano pasado pois tamén era máis ampla, oxalá puderamos volver a ela, pero non foi así. Pero este ano temos dentro deste posto adicional unha parte que se pode dedicar a gasto social e o que lle corresponde ao Concello de Rianxo son 72.942,58. Analizado, sobre todo aquí teño que dicir, co área de servizos sociais, especialmente as traballadoras, unha das reclamacións que facían, e de aí que se queire incorporar, é a incorporación de 2 persoas de reforzo para a área de servizos sociais, traballadores sociais, para sacar, sobre todo, favorecer o traballo importante que ten a área a nivel de, entre outras, un importante aumento das horas de adxudicación que ten que ver con axuda a domicilio, baremación de peticións de axuda social, etc., que fan que sexa unha área que precisa o reforzo. Daí que se incorpore unha cantidade, unha proposta de cantidade de 42.273,70 deste 72 para incorporar 2 persoas ao equipo de servizos sociais, traballadoras sociais, co que restaría destes 72, aproximadamente 30.000 euros irían destinados a gasto corrente de axuda a domicilio e serían 42.273 para personal técnico adscrito aos servizos sociais. Esta é a proposta que se trae, de acordo, xa digo, cos servizos sociais que reclaman o reforzo imperioso da área para facer frente a aumento de horas, sobre todo de axuda a domicilio e outro traballo directamente con familias ou persoas que necesitan da intervención da área.
Esta é a proposta que se trae, que tamén sometemos a votación. Ten a palabra a voceira de Cidadáns. Eu vou votar a favor. Grazas, alcalde. Tamén nesta cuestión, evidentemente, remitímonos ao dito no punto anterior en relación a esas formalidades que, por moito que se lles chame así, non deixan de ser importantes. E en canto á proposta en sí, do mesmo xeito que antes falábamos, tamén nos parece a caída, ese reforzo de persoal, sobre todo tendo en mente un asunto que temos en algunha ocasión mesmo debatido ou compartido coa responsable da área, que é un objetivo neste caso noso, que sería algún día conseguir a xestión municipal do Servicio de Axuda no Fogar. Eso evidentemente non se pode conseguir sin persoal dabondo para afrontar tanta tarefa. Por tanto, o noso apoio tamén é positivo neste caso. Voceira do PSOE. Nós tamén vamos a apoiar a proposta. Voceiro do Partido Popular. Nós igualmente apoiamos. Voceiro do BNG. O BNG tamén apoia. Tamén visto en todo sentido, votos a favor da proposta, por unanimidade tamén quedaría aprobada. E con isto dáse por pechada esta sesión, así que moitas grazas e que teñan boa tarde.